Os galegos e o cambio climático. Como se lle importara a alguén. Sí, sí. Daquela todo arreglado, non? Sí. Bárbaro, home. Veña. Hasta logo, campeón. Chao. Chao, saludos. Chao. Que foi, Macías? Liniño tocounos a lotería, macho. A lotería. Bueno. E logo? O cambio climático, cacho en medio. Ten a culpa de todo. Fagamos o que fagamos, a culpa é do cambio climático. Vai de yo. Si, ti pensa na maior barbaridade que se te ocorra. Chimpar a 5 nunha noite. Ah. A ver, plantarlle nunha carballera esa de atrás e facer unha nave máis grande. Joder, lume no monte. De quen é a culpa? Do cambio climático. Home, claro, ves como funciona. Ah. Veña, pensa noutra. A ver, outra máis gorda, Veña, colabora. Facer un parking nos baixos dun edificio de apartamentos e despois chantar o edificio en riba dun río, Carallo, xa fixaron el C. E logo de quen foi a culpa cando o río inundou o parque? Non me di. Sí, do cambio climático, home. Do cambio climático, isto é un invento máis grande desde o bloque de hormigón. Mira o que che digo. Pois logo os buratos que fixo a chuvia na vía rápida de Cambados. O cambio climático, carallo. Onde se ve que en Galicia chove un inverno? Claro. Cambio climático 100%. É o retraso na construción do AVE. O cambio climático. E as listas dos Sergas. O cambio climático. Por favor. Pero isto se parece un PP, ten a culpa de todo. Home, e logo din que o mundo non avanza. Veña, imos comezar co proxecto do polígono industrial das fragas do euro. Home. É que onde se viron unhas fragas virxes nos tempos do cambio climático, por favor. Aquela que volver a Superpiñeiro a Galega será culpa tamén de... Será culpa de quen será culpa. Pero a culpa hai que lla botar ao cambio climático. Aí está. Mire, que yo vengo para inhabilitar a mi suegra, que no se entera de nada. Más que nada para poder manejar yo la pasta que ella tiene en el banco. No sé si me expreso. Eu te oye perfectamente. ¿Qué va a decir la pobre si no rige? Anda, todo indo. No ves, si hasta crees que escucha voces. Está muy mal, está chocha perdida. Hay que inhabilitarla. Vale. Un momento, voulle facer unhas preguntas. A ver, que día é hoxe? Oxe, lle xoves todo o día, xoves. ¿Qué le digo? No se entera. Pois non, acertou, porque hoxe é xoves, Ya, pero ella se refiere lo que es al jueves de la semana pasada, que no se entera, si ella está muy mal, está chocha perdida. Mire, vieja, a ver, ¿quién es el presidente? O presidente Tauriño. Se burra la jodía, Tauriño dice. Que es Fraga, señora, que no se entere usted, que es Fraga. Pois non, acertou, porque o presidente é Touriño, ¿Verdad? Ya, pero yo me estaba refiriendo a lo que es al presidente de Uruguay. Tamén non sei, Tabaré Vázquez, apunta aí, Tabaré Vázquez. Oh, la madre que la parió. Bueno, ¿y la capital de Mozambique? Ai, esa sí que agora mismo foiseme de memoria. ¡Ah, ve! Lo que yo le digo, que no se entera. Está muy mal. Todo perfectamente, pingüino. Vamos a ver, mire, a verdade é que eu non atopo circunstancias que apoien a súa petición de incapacidade. Nada. ¿Cómo que no? ¿Pero usted qué quiere? ¿Que la pase algo? ¿Quiere que la pase algo? Porque si la pase algo, usted va a ser el responsable, no sé si me expreso. Que la pueden atacar los lobos. Pero vamos a ver, a que pon que esta señora vive en Vigo. ¿Por qué pasa? ¿Que no hay lobos en Vigo? Joder, pues entonces no están tan atrasados, no sé de qué se quejan. Bueno, es igual, si no están los lobos se las pueden secuestrar los extraterrestres, o lo de la Al-Qaeda, o lo de la ETA. Ai, eu non sei para que vin. Mire, eu quero ir para a miña casiña en paz, nada máis. Usted ya no tiene casa, señora, que la hemos vendido. Ai, que me falta a miña casa, falta o meu diente de ouro e hasta me faltan as joyas, todo que non teño unha joya. A mí de joya no me diga usted nada, que yo no sé nada de joya, señora, vale. Bueno, ¿qué? ¿Cómo va la inhabilitación? Policía. Joder, yo que ya contaba con ese dinero. Ha dicho la culpa, yo le voy a decir a ustedes quién es la culpa. La culpa de todo esto es de los estatutos y de la madre que los parió. Que ya no puede uno inhabilitar a su suegra para quedarse con sus propiedades. Que así es España, caballero. Se rompe, se va al carajo España, se va al carajo. Hai un minuto, antes de que España vaya ao carajo, que me inhabiliten, puña aí.
Ai, Trotsky, que sorte tes de non ter nin frío nin calor, Estás aí como un chimpín. En cambio, mira como estou, Estou que non podo dar reuma. O cambio climático está acabando comigo, macho. Estáme matando. Ai. Home, mira que rapaza máis guapa e tan ben peinada. Suba, amiga, suba. Hola, eu estou como o carallo, pero vostede non está moito mellor, Ai, como está. Ui, como ten esa garxa, criatura. Ai, agora que me fixo, vostede vai ser unha cara coñecida, vostede non era... Sí, eu son a nena do exorcista! Sí, agora xa me dou de conta, claro que sí, estaba eu entre Tete Delgado e a nena do exorcista, pero sí. Que tal, lago, muller? Estou mal! Ai, non se lleve, está como o carallo, É que este ano a gripe ven criminal. Que vai ao médico? Non! Teño vez para o primeiro xoves de vez que ven! Estou facendo tempo! Ai, a urxencias este ano está a tope, Mire, quero unha aspirina. Non! Eu quero cepillarme a cura! Porque son unha porca! Ai, mi madre querida, que fiebre ten, se está delirando. Mire, quero que ponemos aí diante mandarlle un churrasco e así asenta o estómago. Churrasco! Que ten, muller? Non sexa soberbia, o que non comiu nada tan pouco na súa vida. Bacale, que vou potear! Ni se lle ocurra que me pagou o camión perdido, pola ventanilla! Ai, que porquería, home, cago na tipa de... Eso pásamos por comer tanto kiwi, home, para ir a facer de diente esa merda allada toda. Por comer tanto kiwi, tanta droga desa, tanto porro. Esta chavalada está botada a perder, home. Seguro que votades a eses partidos neoliberais de agora tamén. Marisol, se ves pasar un tipo alto de gafas que leva unha viseira e a cara ten un... Perdón. Adiante! Como estamos, fenómeno? Moi ben. Tío grande. Molesto. Non me faga falar, home, non me faga falar, ande. Bueno, Pásese. que tal a familia? Moi ben. Os fillos? Crecendo. Vamos a ver. Traiolle unha idea Sí. que vai revolucionar a televisión mundial. Ajá. Mire, o mundo da televisión non é a miña especialidade, pero xa que está vostede aquí, conte, a ver que podemos facer. Vamos a ver. Imagine vostede un informativo. O sea, un informativo. Primeiro damos noticias de aquí. Logo noticias de lá. Despois Irak. Xa. E logo... Os deportes, non? Esa sección que teñen todas as televisións dedicadas ao Real Madrid. Exactamente. É dicir, bloque de noticias locais, nacionais, internacionais e Real Madrid. Que nos falta? Pois economía, tal vez. Vamos a ver. Que é o primeiro que pensa vostede cando se levanta polo mañán? Se chove ou non chove. Exactamente. Ajá. Un espazo onde un presentador ou unha presentadora che van dicir o tempo que fai ou o que é mellor, o tempo que vai facer. Pois sí. Iso non vai perder nin cris. Seguro, ese espazo sería moi interesante para toda a audiencia. Claro que sí. Pero xa está inventado. Que me di? Amigo, en todas as televisións do mundo hai un espazo que se chama así, o home do tempo. Non, eu non estou falando dun tipo facendo pago diante dun mapa. Ah, non? Non, a miña idea de programa, ademais de mapas, amosaríanse outras cousas. Como que? Eu teño a idea de que o presentador ou a presentadora vayan en pelotas. Como? En pelotas. Ademais das curvas así sobaras, as curvas da presentadora. Ademais da flecha que indica a dirección do vento, a pirola do presentador na mesma dirección, como unha veleta. Un espazo interesantísimo, eu non mo iba a perder nunca. Home, claro, iso ia ter así de espectadores. Desde logo, hai que ver que ideas tan baratas, tan inocentes, tan sinxelas. Sí, señor. E non se lle ocorre a ningunha televisión. Porque eu non sei o que teñen na cabeza nos que mandan. Co fácil que facer unha televisión que lle guste a xente. Non vai saber nada. Os participantes da Casa de 2006 opinan sobre o cambio climático. Sí, home, sí. Este tempo non hai Dios que o entenda. Esta é cousa do cambio climático, home. Ai, Dios mío, estamos tendo un inverno tan duro, chove que asolaza. Bueno, é o verán, un calorazo, caen as aves del cielo, eu non sei en que dará. Isto é unha cousa imposible, algo horrible. Desde que nós vivimos aquí, non vimos un inverno como isto, nunca. Non, nin cousa que se lle pareza. Desde que vivimos nós nesta parroquia, non houbo tempo como este, nada. E xa levámonos aquí 6 meses, Vai pa sete.
Ela é que leva as contas. A ver, deixa-me algo para ir á taberna, muller. Non perdan mañá outra entrega de A Casa de 2006. Hoxe, os tiranos mortos en Os Homes do Tempo. Oxe, o máis destacado do tempo para mañá é que nesta parte de aquí, o que ven sendo o mundo capitalista, vai ir un frío espantoso e vai zoar un vento que nin os cans. En cambio, nesta outra parte de aquí, o que ven sendo a Unión Soviética, vai ir un tempiño caralludo. Vaya, como sempre. Bueno, Stalin, bueno. Ai, tô hasta o carajo da túa propaganda esa comunista. Vamos a ver, todo o mundo sabe que en Rusia fai mal tempo e tes que admitilo. Mal tempo en Rusia? Cago en tal mal tempo vai en Mondoñedo. En Rusia sempre primavera. Pero me cago no tipo de Cristo. Mira, como volvo a falar mal de Mondoñedo, meto un hostión que vas bailando casachopas Siberia, Mira, se empezamos a mesturar o persoal co profesional, a cousa vai rematar mal. Pero son normas malos, colleros para atrás. O tempo hai que decirlo dunha maneira científica. Vamos a ver. Maruxía, con forte maruxía, con moi forte maruxía. Eso todo na Costa da Morte. Pero eso que carallo significa? Bueno, eu que carallo sei o que significa, eso non sei, pero na televisión é o que din, e eu repito. Pero a xente o que quere saber é se vai chover ou non vai chover. Carallo, Stalin, quedou o cerebro fervendo, Atendede que non tedes nin puñeteira idea de como se fai a información do tempo. Boas noites. Mañá o ceo estará cubelto ou non, e xa pola tarde haberá chuvias, chuvieiras, néboas e neboiras, lachas de vento de forza 6 a 7 de 7 a 9. E isto foi todo, ata mañá. Carallo, pochino. Cógelo, carallo, chino. A mí deixoume paz. Como fixo co bolígrafo tal? Parecía papá, hostia. Pero non me iría calzado. De 6 a 7 e de 8 a 9. A que hora cerrará ese tenda? Eu para min que viña calzado. No, menos. Porque este como non bebo non fala, Este non bebe non fala. O chino, non falo, carallo. Non. Adiante. Hola, Moi boas. ¿qué tal, guapetón? Ay, qué cachimán. Por fin, alguén normal. Non sabe vostede a cantidade de xente rara que pasa por aquí. Ay, cuidado que eu tamén teño as miñas rarezas. Quite, ben se ve que é vostede unha persoa cabal. E dígame, que se lle ofrece? Pois mire, eu quería registrar un par de rimas que teño para que ninguén máis copie. Ah, xa, claro. Rexistro da propiedade intelectual, non? Perfecto. Que tipo de rima? Que rima vai ser, payaso? Rima popular. Xa, pero podría dicirme alguna, porque é así de... Pois a ver, mire, por exemplo, hai pepiño adiós, hai pepiño adiós. Hai pepiño, por Dios, non te vayas. Quédate con nós, non te vayas a afogar á praia. Que lle parece? Fermosísimo, amigo. Pero mira, non sei... Entón podemos registrar, non? Por suposto, sería unha mágoa que viñese calquera desaprensivo e se apropiase dela. Normal. Se querer dito outra, Sí, por favor. A ver, damo que che pido, nena, que non che pido diñeiro. Dama a túa ovella negra para xuntar ao meu carneiro. Meu Deus querido, e logo falan de Gustavo Adolfo Bécquer. Pero se esa poesía resume todo canto amor hai no mundo. Gustoulle, guapetón. Moitísimo. Ademais, que finura para falar do amor, non? A ovella negra que ven sendo o que... E o carneiro... Ovella negra e carneiro, non? Ya van, collas o vuelo, pajarraco. Sí, son un home de mundo. Mire unha cousa, agora que hai confianza, voulle dicir algo. Eu tamén fago rimas. Non me diga, por que non me recita unha? Pois voulle recitar unha que di así, precisamente. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión. Una sombra. Una ficción. El mayor bien es pequeño, que toda la vida es sueño, y los sueños son. ¿Qué parece? Sinceramente, en confianza. Marco moderno. Pois sí, non, é que eu de poesía tampouco entendo demasiado. Pero non se preocupe, home, ten que traballar máis a rima, non sabe? Mire, por exemplo, teño un amor en Rianxo e outro en Vila García. Para ver os meus amores, teño que cruzar a ría. Que barbaridade, que profundidade, que maravilla, non? Que fai esta noite? Pois teño traballo. Ai, sí. Sí. Pero tranquilo que xo libero eu.
Mire, perdone, a que hora saio? Ui, ahora entro yo apuro. Pois só vos sairá cando nos mande o noso comandante, digo eu. Home, xa, pero é que levamos 3 horas esperando e non din nada. E ahora entro yo a presa de repente. Pois estéis aí quieta, non proteste, faga o favor. No, xa, que, mire, mañán empezo a traballar en Fuerteventura e quería chegar a tempo, Ui, pois que suerte vai ter usted, porque este avión non vai para Fuerteventura, vaille para Bagdad. Pero que é iso, home? Como ten que haber un erro? Na megafonía dixeron que era o avión de Fuerteventura. Non hai erro ningún que valga. Andades comprando billetes baratos de segunda clase, se compraron billete business. Non tiña ese problema. Mire, perdone, coincidirá comigo que se compro un billete para Fuerteventura non poderei ir a Bagdad, digo eu. Pero usted que está dicindo, home? Ai, o señorito, ahora imos ter onde usted queira. Pues no. Bueno. Pero vostede viu. A min pasou un momento. A semana pasada eu coller un avión a Marinador, ciudad de vacaciones, e acabei en Kabul, Afganistán. Ora, vou dicir unha cousa, a xente moi amiga de falar, pero os talibáns teñen un corazón e son simpáticos. É o churrasco. Bueno, teñen só determinado. Mira, amigo, vou dicir unha cousa. O importante é ir aos sitios con ánimo de pasalo ben. Sí, señor. Sabe unha cousa? Convenciume. Vou ir a Bagdad a traballar de albañil. Claro que sí, home. Buah, que as construccións que hai que fazer ali, os tabiques que hai que levantar. É que a área é gratis, amigo. Ola, moi boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Benvidos a unha nova edición de O Máis Galego. Coñezamos os concursantes de hoxe. Por un lado temos a Al Gore, ex vicepresidente dos Estados Unidos e un gran loitador no mundo contra o cambio climático. Ben, eu quería aproveitar para dizer que ainda estamos a tempo co esforzo de todas e de todas de parar o desastroso efecto invernadoiro. Ben, moi ben, señor Gore, non se preocupe, xa nos exporá as súas opinións máis tarde. Que tempo terá. En fin, o seu contrincante esta noite é o señor Lolo Mosteirón, un constructor galego. Señor Lolo Mosteirón, que sabe vostede sobre o cambio climático? Non sei no todo, papá, hostia, sei no todo. O meu é matemático, entendes? Eu cambio o tempo e xa sei eu unha semana antes, que me arrima aquí unha dor aquí nesta perna, o cousa criminal que en 2 semanas non son persoa, Desculpa, amigo Lolo, pero iso non é moi científico. Mira, como non cala a boca, douche un golpe que... Tranquilos, amigos, non emitamos malos humores á atmósfera. Ai, que chispa teño. Moi ben, imos coa pregunta de hoxe. Moita atención. Que podemos facer para evitar o cambio climático en Galicia ou Galiza? Señor Gore. Gracias. Ben, o que hai que facer é deter a emisión de gas CO2. Pechar central térmica de As Pontes, close, stop, pechada. Moi ben, central térmica das Pontes pechada, unha postura moi interesante. Vexamos que di o noso galegómetro neste caso, que marca, señor Al Gore, pois un 80% de galeguidade. Sí, señor, pode estar contento, non está nada mal. E agora vexamos que di o señor Lolo Mosteirón. Pregunta, que podemos facer para evitar o cambio climático en Galicia ou Galiza? Lolo. Non hai que facer nada, payaso. Pode ser algo máis preciso. Mira, se son máis preciso, andas 2 semanas buscando polos dentes, entendes? Mira, se sobe a temperatura, é bo para todos, sobre todo para min, polo tema da reuma, tanta humidade, tanta miseria, tanto atraso. E así de paso, vendo un chalés que teño na costa, isto como se fora Marinador, ciudad de vacaciones, home, claro que sí, é a forrarme ao carallo. Pero tens que ter en conta, amigo Lolo, que a auga do mar vai subir máis de medio metro. Ti máis parva non naces, Pois moito mellor, home, así teño os chalés en primeira liña de praia. Moi ben, señor Mosteirón, quedou clara a súa postura, que é non facer nada, unha postura moi galega. Vexamos que di o noso galegómetro, que neste caso sube ata un 100% de galeguidade. O máis galego de hoxe, como non, é o señor Lolo Mosteirón. Sentímolo, señor Al Gore. No, por favor, sexan responsables. Ten en conta, señor Mosteirón. O Mosteirón vai ser o que che meteu a ti, Non cala a boca. Vamos, Pero isto é unha cousa de todos. Todos podemos influir na... Vostede viu? Retomamos. Ademais, as flechas que indican a dirección do vento, a pirola do tipo na mesma dirección. Eso, iba a ter así de xente. Non duvido. Mira, son máis precisos.
Hostia, un guichemento sangre os dentes. Mira, payaso, se soben as temperaturas. Vai ser mellor para todos, sobre todo para min, entendes? Que me vai pasar. ¡Hala, carallo! Aí vai o micro, Pablo. Mira unha cousa. Eu estou jodido da gorcha, pero vostede sí que está mal, Oi, como está picado. Cheiro todo, papá, hostia. Cheiro todo atontado, pero ti, o meu é matemático, entendes? O meu cambio a tempo xa sei eu 2 semanas antes, entendes? Que me rima aquí nesta perna, rima unha dor, ni miraba. Home xa, hai que facer o que di el. Anda, carallo. Ben, eu quero dicir que ainda estamos a tempo, co esforzo de todas e todas, a parar este catástrofe que é efecto imponedora. Moi ben, señor Gor, xa nos exporá as súas opinións máis tarde. En fin... Ti viches, o que me dixo? Deixa mazo para ir aos porros. Ancho sobre los huevos que te calzo da antena. Pero ti viches, non... Es que non puedo. Mira para mí e non puedo. Ben, amigas e amigos, creo que hoxe gañei eu. Grazas á miña intervención, hoxe non van ter que contemplar esa peza supostamente humorística. Desenchufo este cable e xa está. Home, se cadra isto xa é pasarse para aforrar algo, Xa non sei que máis queren que fagamos. Nada, vostede siga tranquilo, amigo. Sinto, falleilles. Unha vez máis tiveron que soportar ese chiste exento de graza e de bo gusto. Ben, poderíamos decir que nesta nosa televisión non funciona o enchufismo. Ata a semana que ven.